reválidas tampoco. Dos de dos, reválidas tampoco. Se as reválidas non chegan a facer un ranking de centros, será pola presión social. Pero é evidente que está feito desa perspectiva, porque en base a valoración, en base ao resultado desas provas, o centro terá que facer un informe en consecuencia a respecto dese mesmo momento pode condicionar os seus recursos económicos, non? Por lo tanto, eso está establecido. Pero é máis, tamén está establecido que ten unha cualificación, a de sexto de primaria ten unha cualificación reválida. Ainda que non sexa unha reválida no sentido que sexa necesaria aprobala para pasar a eso, tamén non sei que esquece unha cuestión. Sabemos que no proxecto inicial aparecía tamén xa como unha reválida non cabe unha necesaria pasar, aprobala para pasar a eso. Por que desapareceu eso? Pois tamén gracias á presión. Será obrigatorio para él que se organice, pero nós non temos por que asistir nin por que mandar os nosos filhos. En segundo lugar, que non ten ninguna consecuencia nin na súa formación, máis ben ten unha consecuencia negativa ese tipo de estrés, nin no seu expediente. E a partir de aí, o que teñen que saber os pais é que os nenos, ante, como facemos en calquera outra situación da vida, antes de pasar por algo que é improductivo e que é estresante, pois é mellor que non pase. Entonces, son días ideais para disfrutar do bo tempo, se aquí imos estar en maio, e para que os nenos non vayan a casa. Oh, Señor, oh, Señor, oh, Señor.